I get misty just holding your hand. Walk my way. Pois hoxe quero que vou cumprir un sono, ir a Filadelfia. Pode que parezca unha tontería, pero desde fai moitos anos que vin as películas de Rocky, meteuseme na cabeza que antes de morrer tiña que ir a visitar esa cidade. Non sei por qué, pero esas listas mentais que fas ti de isto teño que facelo antes de morrer. Hoxe eu puxen esa lista visitar Filadelfia, así que hoxe, como último día aquí en New York, tras moitos trámites e dificultades para coller transporte público, tren, bus, transbordos, etc., pois creo que estou chegando a Filadelfia. Quédame coller un último tren.